Boas tardes, vou a presentarvos aquí a Manolo Monge, que ven a presentar o seu último libro chamado Os restos do franquismo na Galiza, non? Entón, empezo con unha frase, unha cita que leí no último libro, o penúltimo libro que fixo, onde decía que a tarefa dos intelectuais era achegarse á verdade, non? Entón, eu a iso engadiría que, aparte de achegarse á verdade, bueno, no caso que practica el, como moitos outros militantes da esquerda, non? É de transformar a realidade, non? Que desde o momento que un intenta transformar a realidade desde a verdade, pois nada, pois hai que ir á organización de base, non? A organización popular, a organización da xente para intentar transformar esa realidade según esa verdade. El naceu en unha vila a 7 km de Valladolid chamada Lagunas del Duero. Militou de xoven na esquerda culturista. Sufriu pois a represión franquista. En 1968 foi encadeado en Basauri, Bilbao, e despois, 5 anos máis tarde, pois estivo aquí preso na cadea da Coruña, facendo outro salto así pois bastante grande. A súa primeira así como intervención dentro de a idea esta de transformar a realidade da organización social, a organización de base. A primeira organización así na que estivo foi a Comisión pola Defensa do Asilo de Adelaida Muro. Como sabedes, pois eso, fai 20 anos, un asilo, un edificio que tiña unha importancia pois, moi grande, tanto histórica, como artística, como social. Pois, o señor Paco Vázquez colleu e recalificou o chao e convertiron ali, e fixeron ali vivendas de luxo. Vivendas de luxo que, imagino que coñeceredes o sitio, que agora están a metade desocupadas. Despois, entre 2003 e 2007, pois foi concellal do Bloque. Naquela legislatura, pois 2003 era a sexta vez que cando el foi concellal, a sexta vez que Paco Vázquez tiña maioría absoluta, daquela conseguiche de 6. Despois fundou a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica e nada, foi presidente entre 2007 e 2011 e aí a verdade é que conseguiron pois unha chea de logros, non? O primeiro foi o monumento este que está o Paseo da Habana, que hai o memorial este, non? A 600 vítimas do franquismo, non? Da comarca da Coruña. Outro foi o monumento que se fixo en... Na Avenida Navarra. Na Avenida Navarra. Outro foi o monumento que se fixo no Portiño aos fuxidos, bueno, aos que intentaron fuxir nun barco e ao final, pois nada, pois uns foron detidos, outros morreron afogados e outros, pois nada, foron presos e fusilados no Campo da Rata, non? E outra tamén dos logros as marchas, non, que se organizaron en defensa do Pazo de Meirás. Sabedes que o luns hai un suizo contra a familia Franco, onde o Estado, o Concello da Coruña e o Concello de Sala e a Xunta de Galicia pois, le reclaman a familia, aos nietos, non, aos netos de Franco a devolución do Pazo de Meirás. Despois, outra asociación que fundou, na que estou eu, a Comisión Aberta pola Defensa do Común, se fixo con dúas premisas fundamentais. A recuperación dos terreos do Porto, que como sabedes, tamén o señor Paco Vázquez fixo un acordo con Madrid, con Fomento. Unha parte do financiamento por parte do Concello da Coruña era vendendo os peiraos, pois os peiraos de San Diego. Nós, desde a Comisión pola Defensa do Común,
reivindicamos que os terreos do Porto eran da cidade, non? Entón, que non había que... Ese acordo que fixera Paco Vázquez non era un acordo sobre uns terreos que non eran... que eran do Concello, pero da ciudadanía. Outro da reivindicación tamén é a devolución dos terreos que Defensa ten, tanto no campo da artillería como tamén na rúa da Adelaida Mudo, como sabedes, un pouco adiante donde estaba o asilo de ancianos, tamén hai uns terreos. Entón, a Comisión tamén reivindica que esos terreos sexan devoltos á ciudadanía da Coruña, porque son os legítimos donos, non? Os terreos son da cidade, entón, pois, Defensa, cando acaba a súa actividade, ten que deixar os terreos libres e devolverlos para uso público, non? O que se conseguiu así ca Comisión, pois en 2017 fixose unha manifestación, imagino que estaría nela, no que acudiron 5.000 persoas, onde se pedía a devolución de balde de todos os terreos do Porto, non? No 2018 fixose unha consulta popular, a primeira que se fixo en democracia no Concello da Coruña, reivindicando a devolución do campo da Estrada, dos terreos do campo da Estrada á ciudadanía. Outra das actividades das asociacións que fundou Monge, en 2019 fundou o Comité de Presos Represaliados. Entón, a súa reivindicación era que se lle quitara o nomeamento de fillo adoptivo de Ferrol e a Coruña. Conseguiron que se aprobara en Concello e agora xa non ten ese nomeamento, señor Fraga, non? E despois, por último, en 2019, a última asociación que fundou, Galiza pola República, imagino que xa coñeceredes, e entre os componentes desa asociación está o Gómez Galiza. Pois aquí está o libro, o último, Restos do franquismo en Galiza. Muy bien. Bueno, pues moitas gracias por a vosa asistencia a esta presentación. Gracias a Centro Social Gómez Galloso por invitarme e gracias a presentación que fixo Carlos. Fixo unha extraordinaria propaganda de defensa do común, así que xa sabedes, podedes contactar con Carlos para incorporarnos a este colectivo. Pois en primeira persona, como visedes, fixo, non sei que tal, realmente todas estas cosas que comentou Carlos son proxectos colectivos e froito de un traballo colectivo, e que moitas veces surden con alguna planificación e outros pues, simplemente de que se convoca un acto e queréis, por exemplo, a Comisión esta de Comisión Aberta en Defensa do Común, pois surdiu hai 6 anos porque desde o Club de Opinión Foro Cívico, isto está pluriempleado, moitas cosas ten as súas ventaxas. Entón, organizamos un debate aí na Cidade Bella, en Portas Ártabras, sobre a situación que había de Oporto, que querían vender, o tema da Solana, en fin, había unha problemática aí moi concreta de espacios públicos que querían venderse, ¿no? Y bueno, hubo varias intervencións ali, había representantes de distintos colectivos e tal, y al final todo el mundo sale cabreadísimo, porque tal, esto no puede ser, porque lo están robando, tal, tal. Y bueno, después de todas esas intervencións e do cabreo general, o curioso me dice, bueno, pues como estamos todos moi cabreados e como hai que facer algo, vou pasar unha folla para os que se apuntan aquí para reunirnos para ver que facemos. Bueno, e así saiu, creuse así, claro, parece mentira, pero creuse así a Comisión desta Aberta de Defensa do Común, simplemente que un acto, a xente está moi cabreada, pero pasouse a folla, a xente apuntouse, e poñen aí un teléfono, convocouse e estáose, non? Estamos apuntados unas 100 persoas, non? Que está moi ben, non? Bueno, entramos en materia co tema do libro. Creo que é o 7º libro que escribo desde o 2015. Libros que teño establecido un premio, se vedes por aí, pues, podedes optar a este premio. O
o premio consiste en que si vedes algún destes libros en escaparate a unha librería, pois avisadme que voy a ir a felicitarle ao libreiro. Entón, son libros secuestrados, en algunos casos hai de coña, non? Un dos últimos libros, hai 4 anos, titulábase O perverso gobierno de Feijóo. O perverso gobierno de Feijóo, claro. Faltaban un pouco meses para as eleccións, aquela, e esa me dixeron, joder, pero coño, pero ti pensas que se pode poñer este título, jo? Entón, na portada estaba ali Feijóo con outros mafiosos e xente de narcotráfico e tal, na Praza de Toros, están ali tal, na capa, non, do libro. Entón, falando así con algúns xornalistas, amigos e tal, oye, que es que non sale nada desto, de ningún libro e tal, que aquí en Coruña hai 16 medios, pasea a todos os medios o libro e tal, e joder, pero Manolo, ti pensas que podemos ni siquiera decir que existe este libro con ese título, O perverso gobierno de Feijóo? Digo, claro, é verdade. Daquela teré que cuidar un pouco o dos títulos, non? E no seguinte libro, xa un pouco en plan de coña, o anterior a este, que seguía para non perderse en política, decía no libro un pouco de coña que a vista de que os títulos libros son bastante peligrosos e tal, estou pensando xa en editar un novo libro sobre a festa da pataca en Coristanco. Aproveitando que estou ali bastantes anos de mestre, pois a mellor se toca así, meto así o que quero decir a través do libro con ese titulado. Bueno, resumindo, a editorial por aquí abaixo, saberedes, ensayo, o evento ensayo. Dice xa, digo, mira, a mellor o que hai que fazer é poñer abaixo, en vez de a colección de ensayo, poñer colección de panfletos, porque realmente estos libros, no vos sentido para son auténticos panfletos, e, bueno, hai que reivindicar a literatura do panfleto, no sentido de que ten o objetivo de informar, en primer lugar, en segundo lugar, que esa información axude a que a xente tenga conciencia, e en terceiro lugar, que a xente se movilice para conseguir as cosas. E entón, non son libros simplemente para informar, sino que abren tamén vías de reivindicación e de actuación. O nacemento deste libro non estaba previsto. O sea, eu planifico un pouco as cosas así a 2 ou 3 anos, e, bueno, pues, a ver se en todos os anos saco un libro sobre este tema, sobre outro, e este non o tiña previsto. O que pasa é que o ano pasado, en febreiro de 2019, non sei se lembrades que apareceu unha notificación da Dirección Xeral de Memoria Histórica do Ministerio de Xustiza, donde informaba a distintos concellos que eles consideraban que teñen restos do franquismo, e mandaban unha notificación, mire usted, que teñen ainda aquí estes restos do franquismo, a ver se toman medidas. E entón a información que saiu en todos os medios de comunicación, tamén en Galiza, é que tiñamos 15 concellos que quedaban unha cosilla, 15 concellos, e que en total había uns 30 símbolos franquistas. A Rúa do Generalísimo de non sei que, a de José Antonio Soto, 15 concellos entre 30 símbolos franquistas. E dixe, bueno, pues é un punto de partida, voy a ver que hai por aí, non? Entón, comecei a buscar información, o que publico aquí, moitas das cosas eu non sabía delas, o sea, que non pensedes, coño, joder, que de cosas sabes? Sei poquísimo. Entón, a medida que vas mirando unha cosa por aquí e te salen 4. E entón, fui acumulando, e ahora mismo os datos que reúne este libro, que teño, por así decirlo, catalogados, non son 15 concellos, sino 87 concellos. E suman 602 símbolos franquistas en Galicia, que non está nada mal. E claro, hai unha clasificación de todas estas cousas, non? Por exemplo, na provincia de Coruña hai 34 concellos, con símbolos franquistas, en total 368. E teño aquí un pouco, na cabeza está a Coruña con 102, despois Santiago con 50, Ferrol 46, a Diputación da Coruña 36, Betanzos 16, Padrón 26, Padrón teñen hasta Franco ainda de fillo adoptivo. Bueno, entón fixen tamén isto para que se visualice a gravedade desta situación. Claro, aquí o máis cómodo, como moitas outras cosas, sería decir, bueno, estamos así con 600 símbolos franquistas, porque xa sabemos que os OPP é un desastre, son todos fachas ou franquistas ou pseudo-franquistas, e están gobernando aquí desde toda a vida, e claro, o PP que cargamos o morto, e xa está, a vivir, non? É unha cosa nosa, ni dos nacionalistas, ni dos caras.
pero es que a cosa non é así, Isto é unha vergoña colectiva, e claro, temos que venirnos todos as pilas e tomarnos isto en serio. É dicir, non se pode entender que hai que acabar con o resto do franquismo e ter este panorama, tendo todas as ruas de Galicia con golpistas e franquistas e fillos adoptivos. Como coño vamos a acabar co franquismo se temos todas esa difundidas imaxe? E pasa o mismo con Fraga. Hai que acabar co PP, hai que acabar co PP, porque o PP, pero Fraga é o PP. Entón habrá que dar caña a Fraga, non? E tenes o libro, que hai muitísimos sitios que teñen a Fraga como fillo adoptivo, con rúas, e aí están, desde hai muitísimos anos. É dicir, que esta é unha vergoña colectiva que non podemos permitir un día máis. E ocurre todo isto despois de 13 anos da chamada Lei de Memoria Histórica. O sea, 13 anos despois. Esa situación. Os restos de franquismo, explico aquí que hai que entender isto de unha forma amplia. O resto do franquismo non solamente a simboloxía franquista. O sea, as rúas e as institucións. O resto do franquismo son moitas máis cosas. O resto do franquismo é a lei de amnistía que hai, que se interpreta como unha lei de punto final para evitar que se xulguen os crimes do franquismo. Eso son o resto do franquismo. O resto do franquismo son que o Pazo de Meirás siga en poder da familia Franco. Eso tamén son o resto do franquismo. Que todos os policías torturadores siguen exercendo como policías e teñan medallas. E non solamente Vileniño, sino moitísimos máis. Esos son restos do franquismo. E podemos poñer moitísimos exemplos que poño no libro. Por lo tanto, cando falamos do resto do franquismo, hai que entenderlo de unha forma bastante máis amplia que a simboloxía franquista. É un libro que está bastante actualizado. A verdade é que o confinamento isto foi unha putada, pero eu teño que decir, e que sin que se entere ninguén, que a mí vino como Dios, porque aproveitei bastante o tempo, ese confinamento, porque chegaronme a primeros de marzo as probas de imprenta e tal, que había que corregir e tal, e, bueno, para estar un pouco, iba a salir en abril o libro, e en marzo xa me mandaron para corregir e tal, e cando estaba nese traballo de revisar e corregir e tal, apareció o maletín. Digo, hostias, o maletín de Juan Carlos, de millóns de euros, entrando aí en Ginebra para vacas, e digo, hostias, pues bueno, é unha boa ocasión para dentro do resto do franquismo meter tamén o remérito. E entón, inmediatamente me puse a actualizar e, claro, que fixe? Pois a ver onde ten este home avenidas e rúas, onde ten distincións, e xa hai un apartado dedicado ao emérito. Aparece tamén, como unha cosa tamén importante, que estaba a Suiza argentina María Servini facendo trámites daquela en marzo para vir aquí e tomar declaración a Martín Villa. Tamén era un tema de actualidade Martín Villa. Digo, coño, pues vamos a ver este home como temos aquí. Pois temos con medalla de oro tamén de Galicia, que lle dera en 2004 o mismo Fraga, e tamén va incluído aquí dentro dos restos do franquismo este elemento Rodolfo Martín Villa. No libro dedico bastante espacio, 3 ou 4 páxinas, que bastante a persoas que están nos altares desde hai moitísimos anos, e claro, esos santos que están nos altares non se poden baixar así por así, son os santos de referencia de toda a vida, e en Coruña temos varios desos santos que están aí venerados, e a ver quen carallo se atreve, non? Entón, tamén considerei que era un bom momento agora para meterlos aquí, en o resto do franquismo, e acabarse con esta veneración. Sei que se va a armar un Cristo cando se plantese a retirada de distincións, pero era o momento agora. E era o momento porque algúns deles atraviesan unha situación bastante curiosa. Sabedes que, despois de moitos anos de estar aí batallando co tema de Pazo de Meirás, levamos na Comisión pola Memoria Histórica 15 anos denunciando isto e tal. Bueno, al final conseguimos que tanto a Diputación da Coruña como o Parlamento Galego, por unanimidade, se pronuncien pola devolución ao patrimonio público do Pazo de Meirás. Se hai unanimidade, isto está moi ben, non? Bueno, pero dá casualidade que cando falas desto, todo Dios, o Pepito, isto foi un robo, un espolio, teñe que devolverlo, robo, tal, bueno, moi ben. Pois nada, se hai unanimidade, pois vamos a poñernos a obra. Pero resulta que ese robo, ese espolio, tivo unos organizadores. Claro, ¿quiénes son os organizadores do robo? O sea, non foi unha cosa que de súpeto apareció aí que, oye, roban no Pazo de Meirás, no. ¿Quiénes foron os organizadores? Pois os organizadores dese robo e os que están nos altares. Son Pedro Barría de la Maza,
Alfonso Molina, Sergio Peñaría de Llano, etc. Están allí, y en los libros explico, son los organizadores de este robo, ¿no? Los libros de Carlos Bavío y de Manuel Pérez Lorenzo, pues se ve claramente que hay una comisión, una junta pro pazo, y los promotores, fundamentalmente, eran Barrié de la Maza. Bueno, pues dedico, un amplio resumen, ¿no?, a estos elementos, ¿no?, a Pedro Barrié de la Maza y Alfonso Molina. Recollo, entre os méritos de Pedro Barrié, cando se inicia a sublevación fascista, no 36, pois organizáronse moitísimas comisións de axuda aos orfos da guerra, fillos que estaban combatendo no lado sublevado e que quedaban orfos. Despois había que conseguir cartos tamén para o exército sublevado, para mandarles cartos, había que mandarles alimentos, sabrón, etc. E esas doazóns publicábanse en La Voz de Galicia. Pues, doazóns de tal, e aparecía ali a relación. Bueno, pues Pedro Barrié estaba en primeira plana. O patriota Pedro Barrié aporta tantos miles de pesetas para a causa, non sei que, non sei quanto, e non sei quantos kilos de sabrón da tosa tal para o exército. Bueno, estaba aí e publicaban a relación. E bueno, aí no anterior libro xa daba un pouco de información destas doacións e organizacións, pues aparecían cosas, pues oye, que non se poden difundir moito, ¿no? Por exemplo, o pai de Santiago Rey, Emilio Rey, o dono de Galicia, Emilio Rey, pues era unha persoa totalmente comprometida ca causa dos sublevados. E no mismo periódico del aparecía as doacións que facía e as actuacións. Unha das actuacións que fixo tiña moitos cines, non sei se sabedes un pouco a historia deste home. Había varios cines na Coruña, o que estaba onde estaba o Colón, outro ali na Avenida Finisterre, tiña 3 ou 4 cines. E entón organizaba películas, a proyección de películas sobre a raza e cosas de Franco e tal, e entón todo o que recaudaba pues iba para a donación para os exércitos elevados. Pero publicaban, xa está publicado. Pues o patriota Emilio Rey tal vai facer unha donación de todo o que se recauda nos cines e tal, invitamos a todos os coruñeses tal para que vayan ao cine e nada, bueno, pues está publicado. Conclusión, hoxe eu entendo que simplemente informar converteuse en unha cosa revolucionaria. Quen iba a decir, non? Bueno, pues hoxe, unha das cousas que pode revolucionar máis, e por eso se censura absolutamente a información, é publicar cousas que están publicadas. O sea, no anterior libro de A guía para non perderse en política, ou de dos Borbóns, o anterior libro que fixe, todo isto está publicado, o que pasa é que non se difunde. Difúndese outra historia, é a historia oficial. Bueno, pois aquí recóllense historias que non están difundidas. Hai un capítulo dedicado ao manifesto Non queremos ao camarada Fraga como fillo adoptivo. Metí este manifesto porque penso que é un manifesto que hai que difundir e que pode dar moito xogo, non? Sabedes que este é un manifesto que promovimos un colectivo de presos e presas políticas galegos e galegas de dictadura, 46. Depois buscamos o apoio de historiadores, hai uns 60 historiadores agora, catedráticos, profesores, xente que escribe artigos sobre a memoria histórica, e despois o que é importante, conseguimos tener apoio de 60 e tanto entidades de todo tipo de Galicia, en apoio a este manifesto, entre elas está tamén Gómez Galloso. Bueno, pois esta movilización cívica, dicindo que non queremos ao camarada Fraga como fillo adoptivo, é unha batalla que temos pendente, que iniciamos con bastante éxito. Non pensábamos que iba a ter tan boa acollida esta campaña. De feito, cando o 25 de abril do ano 2019 chegamos a Ferrol, recolle aquí o libro, a única fotografía é do pleno ese de Ferrol, chegamos ali, pasamos anteriormente a todos os grupos municipais o manifesto e dixemos que Fraga era fillo adoptivo de Ferrol e que debía retirarse esa distinción, pois fuimos ao pleno e pensábamos que non se iba a aprobar, pero a sorpresa é que se aprobou. Además, con intervencións de todos os grupos, tanto do PSOE como de Ferrol en Común como do Bloque, en a mesma línea. Fraga foi ministro de Franco, peza clave na represión franquista, fascista durante 35 anos, por lo tanto, esa persona pode ter distinción concedida en 1965, aprobada. Bueno, a continuación,
10 días después había otro pleno, 6 de mayo, esto en Ferrol fue 6 de mayo na Coruña. Digo, coño, despois do Ferrol vamos tamén a propiciar que se leve ao pleno de Coruña. E aprobouse tamén, non como en Ferrol, que en Ferrol xa non hai apertura de nada ni estudiar. En Ferrol está liquidado. Aquí o que se aprobou foi iniciar expediente para retirar desta extinción a Fraga e a outras persoas significadas franquistas. E isto abre unha vía que eu penso que é moi interesante, porque hai moitísimos concellos aínda que teñen a Fraga con distincións. Ten a Medalla de Oro de Santiago, ten rúas aínda en algúns concellos, como Cariño, quitouse a Avenida de Fraga en Cedeira, o 9 de marzo, que tamén foi unha sorpresa, maioría absoluta do PSOE e alcaldía do PSOE. Isto é importante, que empece tamén alcaldías do PSOE que se mollen e que aproben retirar distincións a Fraga. E aquí hai un dato importante que, cando se aproba en Ferrol e na Coruña retirar a Fraga estas distincións, os medios de comunicación preguntaron a Gonzalo Caballero, para poñerlo en renuncio: oiga, vostede, que pensa desto que están facendo os seus compañeros en Ferrol e na Coruña? E Gonzalo Caballero contestou moi ben, dixo, non, totalmente de acordo, apoiamos totalmente. Esas distincións foron concedidas na dictadura e, por tanto, o PSDG e a PSOE apoia esas iniciativas. Quer dicir que temos a porta aberta para que se retiren outras distincións, que entre elas é fillo adoptivo da provincia da Coruña. Estas contradiccións que pasan. Na Diputación da Coruña, o presidente do PSOE, que se non teñen a Fraga como fillo adoptivo. Hai unha falta de coherencia e de coordinación por parte de todos os partidos políticos. Falta de coherencia e de coordinación por falta de información moitas veces. Es decir, se actúa de un xeito en determinado concello e en outro pues non se fai nada. E iso, o máis palpable foi o que pasou, por exemplo, con Valentín González Formoso, presidente da Diputación. Hai 10 anos, Valentín González Formoso pues retira a distinción que tiña José Antonio Girón de Velasco, falangista e ministro de Franco, en As Pontes, hai 10 anos. Bueno, pues este mesmo falangista e golpista, José Antonio Velasco, sigue de fillo adoptivo da provincia da Coruña. O sea, hai muchísimos exemplos. E despois, esa falta de coherencia leva a pasar por alto cosas que son de libro. En Ferrol, en 1981, en un pleno 2 de marzo, o PSOE, a alcaldía do PSOE, estaba Quintanilla Ulla, de alcalde, que era fillo de Quintanilla Martínez, que foi alcalde da República e que foi asesinado. Bueno, pues no pleno de Ferrol de 1981 acordan retirar 61 rúas de unha tacada. 61 rúas. Bueno, unha das rúas que retiraron ali foi a rúa Enrique Salgado Torres. Enrique Salgado, falangista, represor, significado membro do Consello Nacional de Falange, etc. Despois foi director xeral da Vivienda. Bueno, pues en Ferrol hai 40 anos retiraron a esta persoa a rúa. E en Coruña pues temos un colexio, Colexio Salgado Torres, e la avenida Salgado Torres. Bueno, se hai 40 anos retirouse a este home a rúa en Ferrol, pues hai que decirle ao PSOE, mire usted, que isto está chupado, fagan vostedes o mesmo, que se ha pasado 40 anos. Os argumentos de 40 anos valen o mismo. É dicir, que non se entende como se pode en un sitio actuar dun xeito e noutro sin actuar nada. Na Coruña temos casos realmente impresionantes, como o caso, por exemplo, de Calvo Sotelo. No libro fago un análise comparativo da situación nosa, pero tamén de como está ese tema da simboloxía franquista en outro sitio. Procuro dar moita argumentación porque ás veces hai reticencias para retirar a simboloxía franquista e hai que cargarse de moitos argumentos. E o mellor argumento é dicir, mire usted, hai que decir ao Partido Popular, o sea, dicir, que non hai ningún problema, es que isto xa se fixo aquí. E no caso de Calvo Sotelo, non sei, digo, 2 páxinas contando concellos donde actuaron xa para retirar a Calvo Sotelo. Hai poucos meses fun aí a ese escano cidadán, aproveito a ocasión e de vez en cando pido para intervir ali, para contar ali a película, non? E entón, a última vez que fui por ali, pois, dice, mira, pero es que Calvo Sotelo aquí na Coruña ten 90 distincións.
8, Carlos Sotelo. Ten a Avenida Carlos Sotelo, Fogar Carlos Sotelo, Peira Carlos Sotelo, tiene 2 retratos, no cárcel unha placa, na estación do tren outra placa, 8 distincións. Bueno, pero claro, dicen ali no pleno todos os concelleiros, mirando para o Partido Popular, é que aquí con Carlos Sotelo temos moi fácil, coño. Hai que facer o mismo que fixo Cuca Gamarra, significada dirixente do Partido Popular, o que fixo Cuca Gamarra en Logroño, que sendo alcaldesa de Logroño, retirou unha rúa a Calvo Sotelo. Os do PP xa miraban para así dicindo, coño, que facemos agora? Claro, Cuca Gamarra, alcaldesa do PP Logroño. Pois, non pasa nada. E dice, mira, e na Diputación de Pontevedra e Alado tamén aprobouse por unanimidade, tamén do Partido Popular, retirar as distincións a Calvo Sotelo. Bueno, pois de unha tacada se podían retirarse a 8 distincións. 202 símbolos franquistas da Coruña, 30, ni máis ni menos, corresponden e están relacionados con alcaldes e unha alcaldesa, Berta Tapia. Non é que houvese 30 alcaldes, sino que hai alcaldes que ten unha rúa, fillo predilecto, un retrato, que hasta Alfonso Briga 5 ou 6 cosas. Bueno, pois de total solamente alcaldes podíamos retirarse a 30 desos 102 da Coruña, non? Teño comentado un pouco a alcaldesa e a Jesús Telemino de que te digo, pero mira, es que de 30 cada anos quedamos a 30 e outro xeito de Carlos Sotelo a 38, isto está chupado. Bueno, pois resulta que hai 30. Bueno, que fago no libro? Pois dedico 30 o 40 concellos de como está o panorama por aí, e vou dando dato. Digo, mire usted, en Madrid, en os últimos anos, retiraron o título de fillo adoptivo ou a rúa de non sei que dos alcaldes franquistas. Quedan 2, xa está, eliminado. En Madrid non queda xa ningún alcalde franquista con ninguna distinción ni rúa. E en Barcelona, o mesmo. Quedaba tamén Mateo, que era tamén uno dos primeros alcaldes franquistas, xa retirou o goberno ahora de entrar Colau. E en Valencia non queda ninguno tampouco. E en Sevilla, tampouco. E en Bilbao, tampouco. E en Zaragoza, tampouco. E que de unha relación hai, mire usted, hai que ter unha referencia. A Coruña, que referencia va a ter? Entón, se as referencias non son, normalmente, pues eso, usted falou dos concellos máis importantes de todo o Estado, non? Se esa é unha referencia, en todos esos concellos se retiraron todas as distincións e rúas aos alcaldes de dictadura. Por que cali isto na Coruña temos que ser diferentes? Contesta quen? Por que aquí non temos que... Por que aquí na Coruña non? Todos sabemos por que, claro. Aquí na Coruña, e dedico un capítulo a eso, porque na Coruña é bastante símbolos franquistas, máis que en outros sitios. Dedico un apartado. E para informar desto, o único que fago é coller titulares dos medios de comunicación. Titulares, o que decían os titulares. E iso xa sirve para explicar por que estamos atrasados. Voy a ler algúns destes titulares que viñan nos medios de comunicación para que vexades un pouco o fácil que explicar por que ainda estamos con este atraso. Bueno, pois, os titulares dos medios de comunicación no 2004 eran deste tipo: 36 Congreso do PSOE, exigencia aos alcaldes para que retire símbolos franquistas. El País, 4 de julio de 2004. Un Congreso, aprueba una moción, un relatorio, donde dice que hay que quitar los símbolos franquistas. Muy bien. Eso el día 4 de julio. El día 6, 2 días después, inmediatamente, sale Francisco Vázquez, el alcalde. Titular: Francisco Vázquez rechaza abolir símbolos franquistas en La Coruña. Vázquez llama fascista al BNG por la polémica del callejero. Si me voy a quitar a los símbolos franquistas, en los plenos se llaman fascistas. Hasta ahí los tal, o sea que no respetan la memoria, fascista y tal. Recollido, la voz de Galicia. Dice, Vázquez conservará los símbolos del franquismo por su carácter histórico. Está todo, ¿eh? La voz de Galicia del 23 de noviembre de 2004. Pues claro, cuando se dice, pero ¿cómo tenemos aquí tantos símbolos franquistas? Claro, es que o PSOE estivo que vivo durante moitos anos e aquí non existía simbología franquista. Decían que era simbología histórica e como cosa histórica había que conservar. El Partido Popular defiende la pervivencia del símbolo franquista, la voz de Galicia. PSOE y PP se oponen a que el Pleno debata retirar simbología franquista. Claro, lees estos titulares a cualquier militante de boa fe, que hai moitos, do PSOE e din, coño, sí, claro, es que esto é historia.
esta historia. A historia desta cidade es isto, os titulares, os medios de comunicación. Por tanto, isto explica como estamos. Negativa total a cambiar y además justificando de que no había que cambiar, porque esto además una actuación de concordia, decía. Y esto ayudaba un pouco a que hubiese concordia e armonía dentro da Coruña. O libro realmente non é un traballo acabado, é o inicio, e o digo ben. O sea, cando empecé con isto, hai 6 meses, tiña 300 e pico. Acabei en marzo con 602, pero es que ahora xa non son 602. Outro día chamoume Carlos Morais, desde Valdo de Limia, oye Manolo, enhorabuena por o libro e tal, pero falta aquí unhas cosillas. Digo, joder, pues pásame tal, dice, no, es que en Trimo hai aquí unha rúa que foi unha persoa fulanito tal que fue un dos fundadores de Falange. Digo, pues non sabía, joder, na próxima edición aí va. No, e en outro concello de lado hai outro que era das Homs, Juntas Obreras Nacional Sindicalista de Leso Aramo, tamén ten unha rúa, e hai estos fontes que teñen tal, bueno, pues, tome nota. Estive aí en Vigo outro día, na Feira do Libro, e os compañeros do BNG de Vigo, dicen, oye, tal, que tes que aí actualizar o de Bayona, e o que pasou. Dice, non, que se mandou unha carta a Bayona, a un barrio que todo mundo coñece como o barrio da Parra, ou a Garrapata, bueno, un nome do barrio, e resulta que a cartera non sabía de que iba eso, e devolveu a carta. Isto non existe, cuando todo mundo sabe que ten ese nome, non? Como aquí na Coruña decía que era a Rua do Socorro, a miña sogra e todo o mundo, a Rua do Socorro, e era Juan Caralejo, pero a xente seguía dicindo, bueno, pois aquí en Bayona todo o mundo coñecía así, e devolveron a carta. E digo, bueno, e como se chama ahora? Es que chamas Almirante Fontán. Digo, coño, pois, efectivamente, teño catalogado Almirante Fontán en Vila García, que ten unha rúa, Almirante Fontán, pero non en Bayona, pois tamén tuve que incluir eso. Quiero con isto decir que os 87 concellos que en principio teñía catalogados, pues ahora pasan de 90, e os 602 hidrografistas pues están por 620. Es decir que se va acumulando información. Información tamén que me van transmitindo amigos e xente que me informa de cosas que desconocía. O libro non solamente recolle as responsabilidades do Concello, da Diputación, sino cosas que depende de Portos ou depende do Ministerio de Defensa. Unha das cosas que me dieron ao chivatazo foi do Palacio de Capitanía, na Cidade Bella. Entón, organizan todos os verdes visitas guiadas, porque por dentro está moi bien o Palacio e el edificio tal. E entón, chamame Antonio, que é un profesor xubilado como eu de Historia, joder, estoy cabreadísimo e tal, veñen na visita guiada, coño, que pasou? E dice, no, joder, que entramos ali e tal, e resulta que hai unha sala de honor moi bonita, e hai unha placa aí con nome da sala de honor. E que coño? Dice, no, sala de honor, Teniente General Yagüe. Joder, claro. Pero, coño, como se pode tener unha sala de honor en 2020 Teniente General Yagüe? Sabedes que Yagüe, Juan Yagüe, é conhecido como carnicero de Badajoz, entrou ali coas tropas fascistas, teña 5.000 persoas na Praza Toros, e os fusilou a todos, 5.000. E preguntaronlle, os corresponsais están sero, pero como fixo isto? Dice, no, que vou facer? Non vou ir con eles hasta Madrid. Joder. Contestou eso. Bueno, pues esta persona, un criminal, pues resulta que sala de honor Juan Yagüe. Bueno, pues non sabía todo eso. Se estades no Museo Militar, que outras cosas que incluyo tamén, dentro da simbología, símbolos da Coruña, meto a sala de honor, meto a simbología que hai dentro do Hospital Militar, este Hospital Militar. O Museo Militar é Museo Militar e Histórico. Bueno, pues ese museo, o que pon ali, pues que se escribe e tal, podía estar redactado en 1945, o sea, non cambiaron nada. Está igualiño. O sea, estamos en 2020. Es decir, por aí non pasa a dictadura, Hai un busto ali de Franco e un retrato, lees, un general que non sei, pero aquí hubo dictadura ou que pasou aquí? Non parece. E despois aparecen ali retratos que non explican nada. Entón, un dos retratos é de Sergio Peña María de Llano. Ali está, todo chulo, e despois a familia, cando morreu, fixe unha donación tamén dos trases. E ali un moneco, e aparecen ali o moneco, os trases e as medallas de Sergio Peña María. Moi ben, pero es que vas máis adiante a outra sala, e hai unha vitrina ali pechada con unha pistola. Digo, hostia, ¿pero esto? Porque pueden poner aquí unha pistola, ¿no? Aparentemente, joder, non habrá pistola. Ah, es que es a pistola de Sergio Peña María de Llano. Claro,
E por que está a pistola para Sergio Peña María de Llano? Este home, en 1941, era teniente de unha bandera de lesión e por la zona do Barco Valdeorras aínda quedaban restos da guerrilla e mandaron ali a lesión. Entón, fixe unha escabechina, penduraba xente das árbores, bueno, unha matanza. Bueno, chega hasta el extremo esa matanza, recolle tamén aí de Sergio de Peña María de Llano varias páxinas contando un pouco as declaracións dos seus propios fillos asesinados, ¿no? En termos de consuelo, unha filla de un marido e muller que asesinaron, un matrimonio asesinado. Bueno, pues resulta que a pistola esa era a pistola con que Sergio Peña María daba tiro de gracia en o Barco de Valdeorras. Bueno, entón, isto foi tan escandaloso e hai tanto testimuñas en a comarca que no pleno do Barco de Valdeorras, de aí uns meses, vai unha moción que presenta o BNG e Riada de Valdeorras e en esa moción explican o que pasou ali en 1941. Mire usted que hai testemuñas de que pasou isto, que Sergio Peña María de Llano iba ao frente de unha bandera de lesión, que fixo isto e tal. E o pleno do Barco de Valdeorras aprueba por unanimidade, maioría absoluta do PSOE e a alcaldía do PSOE, e 5 concelleiros do PP tamén aproban. O sea, fixade vos se iso está sensibilizado, cando 5 concelleiros do PP vense obrigados no Barco de Valdeorras a aprobar esa moción. Entón acordaron dirixirse ao Concello da Coruña para que analicen a situación e que actúen conforme a lei de memoria histórica para recuperar a dignidade das persoas que foron asesinadas no Barco de Valdeorras. Pero, coño, isto é unha vergoña para a Coruña, que nos teña que chamar a atención, no sentido figurado, desde o Barco de Valdeorras, para ver como temos a Sergio Peña María de Llano como fillo adoptivo, como alcalde, Rúa, claro, todos os alcaldes estos da dictadura tienen todo Rúa. Bueno, poño estos exemplos para que vesades as cousas tan incongruentes de que o mismo PSOE ves obligado, ante a presión social, a mandar un recado a PSOE da Coruña. Despois hai casos curiosos en canto a permanencia das distincións, ¿no? O que decía antes, que vou aprendendo das cousas, vou enterándome de cousas, pero, vamos, de algunas está aí 4 ou 5 días. Tedes aquí a rúa, Cabo Ponte Anido, que son río que va desde a torre hasta o cementerio, Cabo Ponte Anido, ¿no? Bueno, Ponte Anido foi un militar, alistouse voluntario en el exército sublevado, despois debía ter moito entusiasme, os falangistas e tal, e despois de acabar aquí a guerra, apuntouse tamén para a División Azul, e morreu ali, combate. Bueno, pues na rúa. Bueno, e en esta estoy buscando documentación para, claro, rebatir un pouco que non pode ter esta rúa, ¿no? Xa o fixe hai 10 anos en esa comisión de expertos que estiven, e tamén dices que había que ir a esa rúa, pero bueno, digo, hai que ampliar esta documentación. E ves que hai unha información sobre este Ponte Anido e me parece Granada. Digo, hostias, que coño, así este hombre era a Coruña, que caño fai en Granada. Entón empieza a mirar e tal, periódico Levante, de la Comunidad Valenciana, que fala de Ponte Anido e tal. Bueno, resulta que al final a conclusión es que dentro dun cuartel de Granada había varias rúas, e unha das rúas chamamos así, Ponte Anido. E estando de ministra de Defensa Carmen Chacón, dio unha orden de que aqueles nombres de edificios ou cuarteles do exército que tiñan nombres relacionados con Juan Yagüe, pois que tiñan que cambiar o nome dese cuartel. E tamén de unha serie de rúas interiores, e unha delas era de Ponte Anido. Por lo tanto, cando se discute este tema de Ponte Anido, aparte dos datos que xa conocía, pois voy a aportar e dicir, usted, es que unha ministra do PSOE como Carmen Chacón xa retirou a cabo Ponte Anido e está. En Ferrol, cando retiraron os 61 nomes, no 81, das rúas, que fixeron no exército? Claro, no 81, o mismo que agora, hai moitísimos fachas no exército franquistas. Por eso sacaron un documento aí, hai pouco de exaltando a figura de Franco, 60 generais, almirantes, a repera. Bueno, pois en Ferrol retiraron 61 rúas. Entre esas rúas había moitos golpistas, almirantes, generales, eran los que encabezaron a sublevación. Que fixo o exército? Non hai problema. Retira unha corporación democrática todas estas rúas de golpistas
e nos collemos esos mismos nomes e os poñemos no arsenal militar. Entón, hoxe, ainda, no arsenal militar de Ferrol, vas, e as rúas que hai no arsenal militar son desas rúas que se retiraron anteriormente en Ferrol por golpistas. Samideres. Estoy preparando una carta para Margarita Robles, que sabéis que es una ministra muy progresista, explicándolle todas estas cosas. Mire usted, es que el Ministerio de Defensa falan vostedes desde o PSOE de que hai que mellorar e modificar a lei de memoria histórica e está en eso, e van a sacar unha cosa e tal, pero claro, en estes momentos o Ministerio de Defensa claramente é unha das institucións que máis fai por ensalzar os golpistas e os criminais. E voy a ir poniendo todos os exemplos, ¿no? Un é o caso do Arsenal de Ferrol, outro exemplo é o tema de Llagüe, e outro exemplo moi claro é o de Salvador Moreno Fernández. Salvador Moreno Fernández, lembrades que foi un caso moi curioso porque salió Rajoy no Congreso, e non sei por que están quitando esta rúa en Pontevedra a Salvador Moreno Fernández. Eu sigo chamando esta calle Salvador Moreno Fernández e non sei por que cambiaron e a chaman ahora a Rosalía de Castro. Cambiou o Bloque en 2002, ao pouco de entrar Lores como alcalde, foi unha das primeiras medidas, co apoio tamén do PSOE, retirar esta rúa. Pero en Pontevedra retiraron a rúa Salvador Moreno Fernández, que hoxe Rosalía de Castro, pero hai un colexio que depende do Ministerio de Defensa e ese colexio resulta que se chama Salvador Moreno Fernández. Pois mire usted, non pode ter un colexio que depende de Defensa, Salvador Moreno Fernández. Salvador Moreno Fernández, non sei se os sona o tema da desbandada. A desbandada entra nos fachas en Málaga, represión, a xente sai fuxindo de Málaga pola estrada que va a Almería, máis de 100.000 persoas. E os golpistas tiñan barcos preparados frente á costa e foron bombardeando toda esa estrada e mataron a máis de 5.000 persoas civis. O sea, este elemento foi quen dirixiu esta operación, Salvador Moreno Fernández, máis de 5.000 asesinatos. Por lo tanto, xa me entendes, como esta persona pode ser aínda fillo adoptivo ou ter distincións. Remata xa dicindo que o libro, comentaba antes a Carlos, ten dúas cosas que penso que pode ter interés, o anuncio xa, unha que ao final tamén me molesta porque costoume moitísimo porque cando xa estaba todo maquetado, digo, bueno, penso que pode ser interesante facer unha especie de guía alfabética que o título Nomes para non esquecer e que facilite ir rapidamente, porque son moitas páxinas, son casi 400 páxinas, que facilite rapidamente a biografía, aunque sea breve, ¿no? E entón, así poder, pues, rapidamente buscarse, pues, Álvaro Ernesto Mayor, pues aquí, página 114. Álvaro Ernesto Mayor, a mellor aparecen 4 ou 5 sitios, pero na página que se llama aquí é onde ven unha biografía máis amplia. Pues, Borbón, Juan Carlos, pues, 137, etc. Entón, van aparecendo aquí no índice. Son bastantes páxinas e mete aquí 200 nomes que poden axudar un pouco este índice para buscar alfabéticamente unha pequena biografía. E outra cuestión que fixen foi propostas de actuación. Sabedes que constituíse unha comisión municipal para que a simboloxía franquista, pero hai que tamén dar ideas de que se pode facer, ¿no?, respecto á recuperación da memoria histórica. E entón dedico tamén bastantes páxinas a propostas de actuación para que a Corporación Municipal e os institutos municipais podan facer propostas para de actuación. Comentaba antes con Carlos que desde a Comisión pola Memoria Histórica pues propuséramos hai xa 8 anos dedicar unha lembranza a Mercedes Romero Abella, mestra de C, que foi asesinada e era mestra de Oza, e propusemos que no Parque de Oza pues subese un monumento. Bueno, é unha proposta. Outra, toda a zona esta das Atochas é unha zona de xente moi comprometida, esta rúa pues era unha rúa clásica de xente anarquista, etc. E entón, pues, a praza en Atocha Baixa, incluso hubo algún mural, lembrando as mulleres e tal. Bueno, pues, esa plaza podía ser un bo lugar
para institucionalmente, non con unha pintada que se quita, tal, sino unha cosa, vamos, institucional e que perdure, facer no centro da plaza alguna homenaxe a todas estas mulleres combativas que estiveron aí dando a cara e que sufriron a represión. Son dos exemplos, pero podíamos poñer moitos máis. E outras propostas que fago pois están recollidas de cousas que xa están feitas en algúns sitios. Estive hai pouco en Bilbao, sabes que viví en Bilbao moitos anos, traballei no Concello de Bilbao 3 anos, e, bueno, estive ali no Concello porque quería ver un pouco como quedara o tema dos alcaldes. E bueno, estive por dentro e tal, e o tema dos alcaldes de Bilbao é que o PSOE e o PNV chegaron a un acordo para retirar a exposición das alcaldes da dictadura tal como estaban. Estaban en Bilbao como está aquí. Había un corredor un pouco, o pasillo se queda un pouco a entrada do salón de plenos, e había un alcalde da democracia, despois da dictadura, un militar, todo alcaldes. Bueno, e entón en Bilbao o que fixeron foi coller todos esos alcaldes que estaban por aí, desperdigados, e meterlos na sala. Na sala, e dixe, bueno, pues estos fueron alcaldes. Pero, en ese alcalde, dixeron, bueno, pues estos son os alcaldes de la República, do 31 ao 36, estos foron os alcaldes do primeiro século, e estos foron os alcaldes da dictadura. E viene a relación. Alcaldes da dictadura, tal. E despois ven un panel explicando. En el 86 hubo un levantamiento militar fascista e no de 40 anos tal. Con cual, pues, bueno, hubo otras opcións, otros de Bildu que decían que eso no servía, que había que retirar totalmente esos cuadros. Pero bueno, llegaron a una situación que si se consigue aquí ya sería muy revolucionaria. En el caso de la Coruña, facer una explicación histórica de esa diferenciación entre os alcaldes. Incluso aprobaron en pleno PSOE e o PNV, no pleno, unha definición que utilizo no libro. Dixeron o PSOE e o PNV que esos alcaldes eran ilexítimos, porque fueron nomeados a dedo e non foron elegidos por povo. Bueno, pois esa definición de alcaldes ilexítimos dá moito xogo para decir, bueno, se foron ilexítimos hai que estar diferenciados e non poden ter honras, ni rúas, ni distincións. Entón, penso que as propostas que se fan aí poden ser interesantes. Outra das propostas que fago está realizada en moitos sitios, non? E tamén pude sacar incluso, saquei unha foto aí cando estive en Bilbao, na entrada do Concello a dereita hai unha placa donde na placa lembra aos membros da corporación asesinado e aos funcionarios asesinados, etc. É dicir, que eso se pode facer perfectamente unha relación incluso de persoas que fueron asesinadas. Dedico un capítulo xa, e con isto remato, a represión dos traballadores. Claro, a represión foi moitas persoas asesinadas, pero es que aquí, no Concello de Coruña, non sei cuántos traballadores habría, traballadoras, 400, pero recolle aí casi 200 personas que foron prácticamente purgadas. Estuve mirando un pouco as actas daqueles anos, de 76, 77, 78, e, bueno, era unha cosa tremenda, non? Aplicaban un artículo da Xunta Nacional donde decía que todos aqueles que eran simpatizantes ou non sei que, pues fora. No, es que este estuvo de interventor por la Frente Popular, fora. Este outro que non sei que parece que tiña simpatía, fora. O sea, unha purga tremenda. Bueno, pues, dentro desta xente, dos alcaldes estos, pues seguramente, si cubrichedes esta ficha, pues veríades aí, si Senando Martínez Yunta, pues claro, yo no sabía tampoco quién era, si Senando Martínez Yunta, Juan González de Leal, nada, bueno, pues si Senando Martínez Yunta y Juan García Leal fueron alcaldes de Coruña, militares, y que destacaron singularmente en la represión de los trabajadores. Y cuando faló de estos dos elementos, que tienen o seu retrato correspondente, pues faló un pouco de toda a represión de los trabajadores, que non chegaba solamente a Guardia Municipal, ou aos bombeiros, ou ao arbitrio, sino tamén ao propio arquitecto municipal foi tamén represaliado. Es decir, que son datos importantes. Revelo tamén esa información no libro. Bueno, si queres preguntar unha cosa, non quero pensar máis porque é un libro que é un libro fundamentalmente de consulta e que ás veces se fai un pouco denso e bueno, procuro un pouco, se está falándose de
de unha persona que é filla adoptiva da Diputación, pois a mellor digo, no, es que este é fillo adoptivo da Diputación de Coruña, pero xa en Santiago, en 2018, xa lle retiraron a distinción. Por lo tanto, se en Santiago xa lle retiraron a distinción, non pode seguir como fillo adoptivo na Coruña, que xa en Santiago. E fago un estudio comparativo e incluso de concellos de fora de Galicia, para que se poda ver un pouco os argumentos que utilizan en cada sitio. Incluso meto concellos, comenté antes o caso de Cucagamarra en Logroño, pero outros concellos como o caso de Málaga, que tiene un alcalde do PP desde hai moito tempo e aprueban cousas donde di que todas aquelas personas que colaboraron con franquismo pues non merecen ningún tipo de distinción, claro. Es una visión muy amplia, colaboraron con franquismo, que está muy bien decir eso, porque claro, todos los alcaldes de la dictadura colaboraron con franquismo, y el presidente de la Diputación y el gobernador civil. Por lo tanto, siguiendo ese criterio del Concello de Málaga, que tiene alcaldía del PP, pues está bien tener eso en cuenta para aplicar a correspondiente orientación de cara a retirar a simboloxía franquista. E ahora sí se remató. Está moi ben o que se poda facer na comisión esta creada de eliminación da simboloxía franquista. A táctica que van seguir é a que fixeron hai 10 anos, cando hubo aquela comisión de expertos onde participé. Quieren que eso quede producida a un debate entre 3 ou 4 personas que non se entere ni Dios e que non xa moito ruido fuera ni presión. Claro, nós temos que hacer exactamente o contrario. Hai 10 anos, cando estaban con ese tema, había unha comisión ali de expertos das 6, estaba Portero Molina, Martínez Arévalo, etc. Bueno, xente que todos sabemos, non? E entón, eu estaba na comisión e largaba públicamente e de, bueno, estamos aquí debatindo sobre Fraga, entón eu penso que Fraga tal, bah, cabreadísimo, no, es que esto non se pode falar, fora, no, que non se entere nadie, aquí non queda. Es decir, o que efectivamente é ao contrario, por eso un pouco o objetivo destes libros, facer presentacións e facer actuación. Como imos quitar a rúa a Sergio Peña María de Llano e Oliaño Flores e outros? Teño Flores que tiene allí en Noagra, as rúas. Pois, moi ben, tiene que reunirse en setembro, a comisión esa de expertos e tal. Pero claro, tenemos que ir ali a esas rúas, 170 personas, e decir, mire usted, que isto non pode ser. E repartir aí entre os vecinos esa zona, explicarles que facía Peña María e quién era Oliaño Flores, porque a xente non sabe. E iso vai influir, claro, nos debates, claro, efectivamente. Por tanto, hai que acompasar ese traballo institucional, entre aspas, que se pode facer, de debate interno, pero como nos movamos, os 102 símbolos franquistas van a quedar moitos. É dicir, que habrá que facer unha batalla de rúa e de movilización e incidir claramente en o debate público, organizando charlas, debates, etc. Por lo tanto, eu fago esta reflexión de que isto non se va a conseguir a eliminación da simboloxía franquista se non nos movemos e non artellamos todo o movimento a nivel cidadán, caso de vecinos, etc. Es decir, no Castrillón pues hai unha rúa pues que corresponde a unha persoa que foi director general do Banco de Crédito Local e que resulta que este home pues estivo durante moitos anos dedicado á represión. Bueno, pues hai que procurar facer o posible para que esta persoa pues non continúe con esas distincións. Fariña Ferreño foi o enlace dos golpistas desde Portugal co exército sublevado en Andalucía. Eu non sabía quen coño este, José Fariña Ferreño. Resulta que é fillo adoptivo, ten unha rúa na Castellón, non sabía quen era. Fui ali, digo, joder, este como tiene tantas distincións. Entón, empecé a mirar, costoume moitísimo, buscar o fío, non me aparecía, sempre me parecía o mismo. Era o que daba os créditos. Director general de Banco de Crédito Local. Digo, me cago, tío, pero esta parte de dar créditos, ¿a qué se dedicaba? Bueno, y un día mirando, me aparece una referencia de un libro que escribió o jefe de Falange de Cádiz, que era o jefe de Falange de Cádiz, de Cádiz en 1936. Digo, coño, entonces miré y efectivamente vi allí una historia de cómo prepararon a sublevación en Andalucía. Conta ali, fulano este que escribe el libro, falangista, que chega Fariña Ferreño, tal día, temos un contacto con el hotel no sé dónde, estaba preparando unha entrevista con el general no sé qué en Sevilla, xa lle dixemos que non fuese a Sevilla porque era peligroso, todo contado de este José Fariña Ferreño.
Posteriormente, en una persona de confianza de Franco, según iban avanzando as tropas franquistas, iban preparando un pouco o campo para a represión. E fixeron unha especie de estudio de todas as persoas que había que cepillarse, que había que asesinar. Un inventario, un ficheiro. E este foi encargado. E cando chegaron a Madrid, xa tiñan preparada un ficheiro todos que había que asesinar. E este José Fariña Ferreña era o que fixo este ficheiro en Madrid e en outros sitios. Bueno, pois este home está de fiado típico en moitísimos sitios. Por qué? Porque os concellos pedían créditos para poder facer obras. E quen daba o crédito? O Banco de Crédito Local. E quen era o presidente do Banco de Crédito Local? José Fariña Ferreña. Por lo tanto, descubrí que o tema de fondo deste presidente do Banco de Crédito Local era esos créditos que daba, e pude comprobar os antecedentes e por que estaba aí. Moitísimas das persoas que están aquí están branqueadas. Branqueadas quer dicir que aparecen como benefactores. Claro, Barrié, no, es que Barrié o da Escola de Arquitectura ten unha placa ali na entrada, e claro, as becas e a cultura, tal, a ver que carallo se atreve a decir nada de Barrié. O sea, eu voy a presentarme con esto e me decir, pero este, joder, ¿dónde va? Diciendo que Barrié tal. Alfonso Molina, tostante, es decir, son santos que no se pueden retirar, e están branqueados. Sergio Peñaría, Sergio Peñaría, foi o que puso aquel eslogan de A Coruña donde nadie es forastero, tal, que bonito, e además fixo non sei que por Alvedro e tal, e outro, o Salgado Torres, Salgado Torres era director geral de vivienda, o Perímetro del Viña, facía casas para os sociales e tal, están todos blanqueados, o sea, todos fixeron algo, claro, e iso é o que venderon, entón, claro, sacar ahora esto de Barrié la Amada, de Salvador Torres, de Fariña y tal, pues claro, es una revolución. Entonces, sabedes que no se da mucha información de esto, claro. Y rematos ahora, si es verdad, o control que hai é tremendo. No sabedes moi ben o control que hai de todas estas cosas. Tremendo. Hai un ano así, publicaron desde a Casa Real que se puña a disposición do público os discursos do rei. E salió todos os medios de comunicación. Todo o mundo pode consultar os discursos do rei de Juan Carlos porque estás en la página web da Casa Real e ya se pode consultar e tal. Digo, moi bien. Entón, mandé un artículo de opinión a un periódico que voy a citar e que titulaba Os discursos do rei. E comenzaba dicindo no artículo atendendo a invitación que nos fai a Casa Real para coñecer os discursos do rei, pues aí va unha serie de selección dos discursos. Intervención de Su Majestad el Rey o 22 de suyo do 1969, cando foi designado por Franco como sucesor. Juan Carlos di que respeta al caudillo, guarda reverencia y sobre el jefe del Estado y sobre las leyes fundamentales de la dictadura. Otro discurso. El día de tal, entón, fui dando allí os discursos do rei, entón, me chaman do periódico, e dije, joder, sí, os discursos do rei sí, pero non esos, coño. Está todo controlado, verdaderamente. Hay que ir por lo rego, y todo lo que se desvía, y con esto pues va a pasar exactamente lo mismo, claro. Todo lo que digo aquí de Barrié de la Maza, de Sergio Peñaría, de Alfonso Molina, pues, claro, o que fago es coller información que está publicada. Y en muchos casos está publicado por los medios lo que hay aquí. Es decir, que manda carallo. Cosa información publicadas por la Voz de Galicia, y digo que se difunda, y dicen, no, es que eso no es para difundir. Está publicado, pero no podemos decir esas cosas, ¿no? Tienes que leer a editorial y a información que daba la Voz de Galicia o 15 de abril de 1931. 15 de abril de 1931, la información que daba. Bueno, saltando la República, que por fin de muchos años de espera consigue llegar hasta Coruña y saludamos esta República, no sé qué, no sé cuántos, tal. Este gobierno, progresistas y izquierdas, se definía así. 15 de abril de 31. Yo tengo difundido estas cosas, ¿no? No sabía que existían, tengo bastante curiosidad a veces, tal. En Nadal, la Voz de Galicia, ahora xa non pon fotografía, pero unha temporada que puña páxinas históricas. Entón, cando se cumpliu, parece que el 125 aniversario de la Voz de Galicia, puxeron aí nos panéis
históricos, ¿no? Pues de la voz de Galicia en 1943, o 1900 tal, e un dos panís, que non sei que cambio fixa a selección, pero se escolou, e entón puxeron aí a página de voz de Galicia do 15 de abril de 1931. Entón, claro, inmediatamente ali coñiu o texto e o difundí, claro, en os dos libros. Claro, eso non se pode difundir. O que decían aquela algunos periódicos cando chega a República dando a bienvenida á República. E máis nada, Gracias. Además de agradecerche a palestra, quería preguntar casos como o de Fraga. Parece claro que aquelas un poco casos como o de Fraga, as distincións que foron outorgadas durante a ditadura, está claro que hai marxen para actuar, non? Pero as distincións que son posteriores, sí. Segundo a Lei de Memoria Histórica, por exemplo, hai marxen para retirar esas distincións. Sí. Que pasa? Tendo en conta, non, a súa trayectoria, etc. Porque no caso de Cedeira, por exemplo, sí. Que a miña familia é dali, pois claro, esa rúa que tiña, pois era fora concedida ou non, pois nos 60 e tantos, non? Sí. Mais distincións que son posteriores á ditadura hai marxen para intervir. Moitas veces hai que ter aproveitar as oportunidades, non? Aproveitar as oportunidades. E que as oportunidades a veces pasan e non se aproveitan. Entón, a lei de memoria histórica é insuficiente totalmente. A lei de memoria histórica, es decir, non sirve para casi nada. E o desenvolvemento posterior, pues nada, non fixeron nada. Entón, queda todo no aire, tal. Bueno, pero así todo, pues pode ser unha ferramenta. Porque esa lei de memoria histórica, en algunhas comunidades autónomas, elaborónse con leis propias que avanzan sobre eso. A lei de memoria histórica de Andalucía supera con moito o que decía a lei de 2007. A lei de Extremadura tamén. En a lei de Extremadura, lei de memoria histórica de Extremadura, hai unha cosa moi interesante, que o collo tamén no libro, para dar información ao PSOE, decir, mira, es que a lei de memoria histórica de Extremadura di isto, isto e isto, e a Diputación de Badaxoz, que do PSOE tamén, pois tivo a boa idea, que xa lle pasei 20 veces aquí, pero non lo hemos feito aquí na Coruña, tivo a boa idea de dedicar 80.000 euros do presupuesto, que non é nada, pois salía 2 ou 3 persoas, historiadores, e estuvieron durante 2 anos recollendo por toda a provincia de Badaxoz o resto do franquismo. Porque se non se fai así, pois en moitos concellos non van a tomar iniciativa, porque non saben, bueno, hai un traballo, bueno, pois claro, tal. Al final fixen un catálogo, bueno, o Príncipe de Joder hai 345 símbolos franquistas, e mandaron a continuación a todos os concellos a situación. Mire usted, no seu concello ten que quitar esta cruz que se levantou e tal, e ten que quitar isto tal. E a Diputación de Badaxoz enviou ao Concello de Badaxoz do PP, a Diputación do PSOE, tal, unha carta, dicindo, mire usted, teñen vostede a 3 alcaldes da dictadura con rúas, teñen que quitar estas rúas. E a continuación decían, punto e aparte, seguindo a lei de memoria histórica de Extremadura, no caso de que vostede non cumplan con este criterio, que va en a lei de memoria histórica, hai que aplicar o que di a lei de memoria histórica de Extremadura. E que di? Que nese caso de que non cumplan esas recomendacións ou actuacións aprobadas por os respectivos organismos, non recibirán un euro de axuda ni subvención. Coño. O PSOE de Badaxoz. Ustedes tienen que facer isto, e se non fan, e non cumplen con a lei histórica, non van a recibir ni un euro. Efectivamente, Cristi, é verdad, se podía ir máis aló e decir, bueno, pero es que, ademais deso, pues no 75, no 79, no 80, no 81. Entón, diferencia un pouco, no caso de Fraga, digo, estos son de libro, es decir, antes da chegada da democracia. E despois, poño, e ademais en Santiago, en 81, pois lle puxeron unha rúa e lle dieron unha distinción. E separo, poño entre paréntesis tal. Quer dicir que, penso que ten moitas máis posibilidades de tirar para diante que se aprobe esas que van referenciadas á ditadura, porque
non tes argumentos por parte do PSOE para negarse. E está pasando que se están aprobando nos sitios onde as distincións son anteriores. Son dos anos 65, a distinción de Ferrol, de Fillo Tío Ferrol, fora dos 65. A avenida que lle acaban de quitar en Cedeira é tamén de antes da ditadura, durante a ditadura. En Cedeira pasou unha cosa moi curiosa, non? Chamei as compañeras do BNG de Cedeira para felicitarles por quitar a avenida de Fraga. Digo, oye, moi ben o quitar a avenida en Cedeira, pero ainda tedes algo por aí. Dice, coño, que pasa? Digo, mira, es que tedes ainda a Fraga de Fillo do Tigo. Me cago, es que non sabíamos. Digo, claro, non se lle por quitar a avenida e disane como Fillo do Tigo. Joder, pois xa nos poñemos e tal. Pero claro, despois de Fraga con Fillo do Tigo, resulta que había outros 6 ministros de todo tamén con Fillo do Tigo. Bueno, están en esa hora. Pero non sabían que tenían ali a... Pero pasan moitas ocasións. Entón hai que facer un seguimento, eu entereime mirando por aí e lles pasei información. Pasounos incluso no caso de Secundino en San Sadurniño, que tamén atopouse con que Sadurniño tiñan a Franco de Fillo do Tigo ou non sei que. Entón, inmediatamente, mirando un acta de 40 anos, digo, hostia, si temos a Franco ainda aquí, tal. No pleno siguiente, 15 anos despois, se lo retiraron. Pero en algúns sitios, pues seguramente hai ministros e fachas e almirantes e golpistas que teñen distincións. E eso solamente hai dos formas: que o Concello teña moito interés ou que se sea un organismo superior. Que a Xunta nestes momentos non va a facer eso. Digo, a ver que pasa a partir de 11. Pois ten que ser estos organismos. Entón, coño, hai que utilizar as diputacións. O sea, tenemos a Diputación de Coruña, de Pontevedra e de Lugo. Bueno, pues non hai justificación para que nesas tres circunscripción non haya un traballo de quitar a simbología. Por lo tanto, estos 600 y pico siglos franquistas se pueden multiplicar por 2 facilísimamente. E isto non é un tema solamente de simbología, que a veces a nivel dos partidos non se entende o significado político que ten. Estamos falando de que hai que acabar co franquismo, o resto do franquismo. Estamos falando de que hai que dar caña ao PP, hai que dar caña a Fraga. E non se chega a entender, non, es que, joder, estamos en outras cosas. Estamos para derrotar ao PP, xa, e como que darle caña a Fraga non ten que ver con que perda as eleccións. Non, isto dixemos para máis adiante. Xa, unha cosa tan elemental como facer unha proposta para retirar a Fraga unha rúa ou unha distinción, pois pasan os anos e non hai forma. Entón, por isso decía antes que e hai que ser autocríticos, hai que facer un traballo coordinado e coherente a nivel de todos os partidos. E chamar a atención, eu falo claramente aquí, está chamando a atención a todos os partidos dicindo, mira, es que isto non pode ser, esta situación que hai. Ten que haber un organismo coordinado a nivel de todos os partidos que teña o objetivo de facer un seguimento e mandar instruccións. E se en algún concello resulta que hai alguén que se despista e ten argumentos que, pues, claro, en algúns concellos eu entendo que é moi duro. Digo, es que fulanito estivo 40 anos aquí de alcalde e fixo moitas cosas e era moi querido polo povo. Pero, joder, foi alcalde da dictadura, sí. Bueno, pois os alcaldes da dictadura non poden ter distinción ni rúas. E hai que aplicarlo en todos os sitios. Hai que ter unha coherencia. Porque se sigue o criterio de si era ben visto, no, si era boa persoa, e tal, pois cada un pode ter a súa interpretación. Non estamos falando de eso, de si era boa persona ou se portaba ben con os vecinos. Estamos falando de outra cosa. Entón, hai que ter os criterios e aplicarlos e con certa coherencia. Mais nada. Bueno, pues moitas grazas, moi agradecidos.